Nos imos agora para Ribadumia, porque Antonio Mosquera está con eses veciños que sacaron da horta sandías de máis de 20 kilos. Antonio, boas tardes. ¿Qué tal, compañeros? Está empezando a chover. Estamos aquí en Sisán, en Ribadumia, con dos veciños fantásticos, Antonio y Antonio. ¿Qué tal, Antonio? Ben, Sí. Estes dos veciños, compañeiros, conseguiron plantar sandías de canto? de 21 kilos. De 21 kilos. Pero foi 21 kilos. 21 kilos 100 gramos. 21 kilos 100 gramos, iso é prácticamente un récord Guinness, eu creo. A primeira 19.800. A primeira que vos saiu 19.800 e a segunda xa foi De 21.100. te saiu unha foto, non? Sí. Despois ímola a amosar, compañeros, porque o que queda desa sandía é isto, non? Home, Este é un cuarto de sandía. Imagínate como sería inteira. Prácticamente Saturno, eh? que levar na carreta. Como que levar na carreta? No, claro, a man non podías. Compañeiros, vedes que por aquí aínda quedan sandías, non sei se estas van superar o récord que está en 21.100. Dentro dun pouco, compañeiros, imos contar toda esta historia dos dous Antonios de Sisán, para que vexades todo, porque isto ten o seu intríngulis. Abur, compañeiros, ata despois. Nos imos ver se descubrimos o segredo deses dous veciños de Ribadumia para sacar da horta sandías gigantes. E iso que aseguran que o terreo era pobre. Antonio Mosquera, pega a resposta. Hola outra vez, compañeros, estaba dicindo aquí Antonio que ten a mechada ali, porque claro, eu teño que pedir disculpas a estes dos veciños de Sisán, porque entrei moi as bravas, compañeiros, fixádevos, e entrei pisando toda a planta, e aquí Antonio enfadouse, pero pídoche disculpas diante de toda Galicia, Antonio, sobre todo porque estas sandías aínda teñen que crecer máis. Home, teño que chegar á altura destas. Estas, compañeiros, esta foi a máis grande. Non, esta pesou 19 e pouco. 19.800, dime aquí outro Antonio, non? Sí. Pero a máis grande que tiveron foi de 21.100. que tes aí, non? A ver se conseguimos ver a foto, porque claro, esta rapidamente xa paparon, compañeros. Ímonos a chegar que se ve aí que pesa 21.100. Desta sandía xa non queda nada, non? Nada, É nada. boa, polo menos, non? Está buenísimo, buenísimo. Que me dices? Ainda queda un cachiño. Ainda queda un cachiño. Sí. Despois probamos, non? Teño ali un Debeira guardar. A ver, pero contádeme a historia destas, como se vos deu por acabar de plantar sandías tan grandes, como colleron esa dimensión? No, estas veñen da agrícola, así. Pero isto non pasa todos os anos, Antonio, ou si? Home, será por abono que levaron, pero... Sí, pero que lle botaches ti de abono? Abono da corte. E así, pero algo, cal foi a historia destas sandías? A regar, Cal é o truco, cal é a historia destas non sandías? ten truco ningún, Dime ti, Antonio. Sí. Rega todos os días. Sí. Todos os días non tan parada. Non ten parada. Se aburre. Houve un señor en Boiro, que fomos hai pouco tempo, un señor en Boiro que tamén tiña sandías enormes, non tan grandes como estas. E ele estaba convencido de que fora por unha plantación de marihuana que había ao lado da súa horta. Dixo el que por iso eran tan grandes. Non che parece que sexa moi científico, non? Sí, te dixo tamén. A marihuana non era a súa a plantación de marihuana, pero da marihuana ao lado das sandías non ten que ver, non? Que vai a ter que ver eso mismo, malo do cano. Eu creo que é de regar, solo regar é nada máis, non é outra cousa. Pero É onde- abono que lle botou. E a semente de onde a collestes? En Agrícolas Pancho, Castrelo. Carai, que boa propaganda, En Xerto, Sí. ben xertado, sí. Todos os anos saemos así de grandes. Este é o segundo ano. O ano pasado tamén chegaron a 21. 8 kilos. Pero de 8 a 21 hai unha diferenza. Xa estuve ali, debes, ali xa estuve eu. Ali onde están as galiñas. Sí. Foron de 8 kilos. E aquí Toño viñeron máis tarde porque non lle daban arrancado. Ah, vale. Sí, por eso tiña saleno e arrancaba. Entón, botou o abono da corte como di ela, máis nitramón. Iso é man de santo, non? Abono da corte. A ver, porque aquí aí están á sombra debaixo do piorno, entre a parra non lle daba o sol. imos ir intentar, a ver, lévanos ti, porque eu non che quero pisar por onde non poida. Tes algunhas que son ralladas e as outras que son lisas. Non che quero pisar por onde... Mira esta é grandísima, Toño? Esta é grande, esta leva camiño de superar os 21 kilos ou que? Non sei, a ver o que aguanta. Ah, bueno, pois sí. E logo tes debaixo do hórreo tamén. Claro, porque a planta está ali posta debaixo do hórreo, que aquí o resto é xardín de grama dese. Que maravilla, se batedes aos 21 kilos, chamades, Para que? Para invitarte. Home, bueno, sí, ou como quieras, si non, nada, Bueno, nada, imos a ir da planta porque Toño xa se ve... a ver, por onde saio? Por aquí, moi ben, Toño. Compañeiros. Oi, ben, non che piso nada, perdón. Non ves que ainda están aí as pequeniñas. Non che quero pisar nada, Toño, non che quero... A ver, perdón, é que é difícil. Isto é un campo de minas, compañeiros. Isto... Mira para aí as pequeniñas. Isto é un campo de minas, xa sei que é difícil pisar por aquí. Compañeiros, antes de que nos empece a diluviar, imos deixar a conexión. Algo máis que dicir? Como di, a mí bañeme para Navidad.
cando eu xa tiña grandes, de 8 kilos, dixo, ben para a Navidad. Pois iso, vimos aquí tomar as uvas ou as sandías. Compañeiros, un bico, agur, chao, chao. Un biquiño Antonio. Non lle quería invitar a Sandía Antonio. Un fenómeno, sí, señor.